Bueno, pois como sabedes, avecíñase ano electoral e ano de propaganda tamén, de facer anuncios, torrentes de anuncios con moi pouca base de compromiso. Feijóo presenta os seus orzamentos e nos volven a parecer pois unha burla para a cidade despois de 4 anos de seca, onde o maior investimento da Xunta de Galicia foi a pasarela marinera, que aínda está sen acabar, pois volven a aparecer anuncios que nos resultan coñecidos xa por vellos e por incumplidos. Non nos parece que é un trato absolutamente desvergonzado cara a cidade da Coruña, por eso lle propoñemos tamén ao BNG pois, convocar un pleno urxente aquí na Corporación da Coruña para analizar realmente e solicitar pois, un trato con esta cidade, esta área metropolitana, á altura do que merece. Anuncios incumplidos que xa coñecemos doutros períodos electorais, máis que doutros orzamentos, pois a compra de edificios en ruína e plan de rehabilitación, as vivendas de nova construcción no ofimático, agora eses 90.000 euros alucinantes para Marqués de Pontejos, o Colexio Novo Mesoiro, que parece que esa eterna obra en construcción que xa se remonta, se sabedes, a 2009, as obras pendentes en educación, o Centro Amizar, que se sabedes en 2014 iba a ser o cuartel do 092, etc. Faltas escandalosas nos orzamentos, a estación intermodal, a recuperación da Ría do Burgo, o Hospital da Coruña, que ainda non se sabe se é ampliación ou se é unha nova ubicación, etc. Creemos que non están á altura da cidade da Coruña e creemos por iso que é necesario falalos no pleno da Corporación. Si, ben, pois desde o BNG obviamente tamén consideramos que os orzamentos que anuncia Feijóo esta semana son uns orzamentos absolutamente insuficientes coas necesidades da cidade da Coruña, non están á altura das necesidades da Coruña, por iso creemos que compre que o Concello da Coruña teña un posicionamento como tal, un posicionamento de defensa da cidade, non? Vemos como a nosa cidade está nunha crise industrial sen precedentes e vemos como o señor Feijóo o investimento que ten en industria na nosa comarca ni sequera é para a nosa cidade, que é para o polígono de Morás. Vemos como acabamos de vivir auténticas movilizacións de pais e nais polos recortes en educación e o que vemos é un investimento absolutamente insuficiente en materia de ensino. Vimos como se inundaba o Instituto de Monelos e os orzamentos en materia de reforma das infraestructuras para ensino son absolutamente insuficientes. Volvemos a ver como non se recolle unha partida para o Centro de Saúde de Santa Lucía. Volvemos a ver como os orzamentos no CHUAC son absolutamente insuficientes, non se tocan cuestións relativas ao persoal que se necesita nos centros sanitarios, no COF do Ventorrillo, no COF do Orillamar ou nos diferentes centros de saúde e na propia infraestructura do Hospital Materno-Infantil. Tampouco hai orzamento para iso. O orzamento en vivenda é absolutamente irrisorio para as necesidades de vivenda que ten a nosa cidade. Levamos desde 2009, ou sexa, toda a era do señor Feijóo na cidade da Coruña sen investimentos en vivenda e agora, casualmente, no ano electoral anuncia 5 millóns de euros. Non parecenos unha tomadura de pelo estes orzamentos, por non falar de que o maior investimento para a nosa cidade está financiado por unha entidade privada, non? Por lo tanto, non son uns orzamentos á altura da cidade da Coruña, non son uns orzamentos á altura do que nos entendemos que ten que ser a cidade ou a área metropolitana que sexa o corazón do noso país, non? E que tire realmente do desenvolvemento económico do noso país. Parece que Feijóo non cree na Coruña e por iso entendemos que o pleno do Concello da Coruña ten que posicionarse e ten que facer propostas de enmendas que sexan e que fagan que os orzamentos da Coruña estean á altura da nosa cidade.